Continúan escoitando Hoy por Hoy Lugo e xa saben que de xeito mensual temos cita ca UNED. Ademais, neste tempo onde xa empeza a aparecer a primavera, eu creo que é da mellor época para traballar precisamente na UNED, porque nesa reserva da biosfera, mirando para ese espectacular enclave, paisaxe que teñen ali, a verdade que me dá unha envexa diaria que non o podedes creer. Recibimos neste estudio central de Radio Lugo da cadena SER a súa directora Ana Traseira. Que tal, Ana, como estás? Pois moi ben, bo día e encantada de estar aquí como sempre. Mira, pero cada vez eu vou cambiar o dito, eso de pegaslle unha patada, unha pedra e sae xente, e pegaslle unha patada, por favor, literariamente falando, a Ana Traseira, e de repente se multiplica xente, non? Claro, pero é que ademais temos que presentar a todos os activos que temos, que son moi bons. Como non podería ser de outro xeito. Claro. Hoxe vou saludar de primeiro, porque temos por aquí, non sei se é a primeira vez que ven, Carmen Gallego, dende o COIE. Que tal, como estamos, Carmen? Hola, Odia, encantada. É a primeira vez que estás por aquí? A primeira vez que estou aquí, sí. Que tal a experiencia na radio? Un placer estar aquí contigo. Unha maravilla, máis chea de compañeros e compañeiras, verdad? Moi ben acompañada. E Ciar, que tal como estamos? Jessica, Alex, que tal como estades? Ben, sí, os tres? Moi bons días. Moi ben. Aquí isto da radio, xa verás, Carmen, isto empezar, traenche un día así como de proba, verdad? E Ciar e Jessica, Sí. E de repente empata nada. Sin problema. A ver como facemos hoxe, como mellor, e pues igual non me volven a traer. Claro, quen sabe, esfórzate. Bueno, vamos comezar polo principio, aparte de facer as presentacións. Carmen, é a primeira vez que estás aquí na radio, Carmen Gallego, dende o COIE. Que é o COIE exactamente? Que facedes? Pois mira, o COIE é o Centro de Orientación e Emprego, que depende do Vicerrectorado de Estudantes e Inclusión, e é un servicio que a UNED pon a disposición dos centros asociados. En este caso, o Centro Asociado de Lugo conta con ese servizo, que é un servicio de orientación, de atención, de información e de acompañamento ao estudante desde o momento en que entra por a UNED a facerche unha pregunta, unha consulta, ata que remata un pouquiño, e a veces un pouquiño máis aló, non? Ainda cos egresados a veces seguimos tendo esa conexión. Se eres un pouco ese punto de referencia, cando estás tan perdido a veces que non sabes a onde ir, non? Sí, porque é unha atención moito máis personalizada, aparte de que hai o servicio de información onde están o resto de compañeiros que dan información, pero unha información ao mellor moito máis rápida que eu podo dar, que é unha atención aí personalizada e aparte un acompañamento ao longo da súa trayectoria. Con isto non queremos decir que non fagamos que os estudantes sean autónomos, evidentemente, non? Pero sí que é verdade que non se sintan sós, que sepan que na UNED teñen alguén sempre con quen poden contar e a quen poden acudir. Sobre todo porque hai moitas dúbidas en función tamén do momento, do período no que te atopes, para entrar, para continuar, se un grado me gustaba máis ou menos, xa teño dúbidas. Sí, ¿no? dendo modo, primeiro xa dendo modo de acceso, de que podo facer aquí, non? Xa que é o que podo estudar, o modo de acceso, é dicir, que formación teño para poder entrar, e despois que me aconsellas, que asignaturas podo coller no primeiro cuatrimestre, despois cando empezan as prácticas, despois as saídas laborais, bueno, un poquinho todo aí está. Estamos agora en período de nerviosismo para os rapaces e rapazas que se vayan expoñer a esa selectividade. Sabemos que non se chama selectividade, que se chama pau, xa levo unha pérdida totalmente, non? Pero a selectividade de toda a vida. Sí. A UNED é unha opción que parece que nunca se fala dela nos institutos, e de repente... Pois mira, desde o servizo de orientación, unha do que facemos tamén desde o servizo é, pois damos charlas en institutos, tanto en institutos de bacharelato como de formación profesional. Pois bueno, para acercarlles a nosa oferta formativa, o noso servizo, e como non, evidentemente sempre vamos con esas dúas frases que levamos que son moi importantes e que os estudantes abren así os ollos como a platos cando yo decimos, non? Sobre todo, pois eso, os de segundo de bacharelato, de que na UNED non hai nota de corte nin límite de prazas. Por certo, Ana, Alex, Lugo naturalmente, que temos algunha actividade vencellada a este proxecto de feito dentro de nada, non? Sí, bueno, a verdade é que por un lado temos que recomendar escoitar a unha alumna nosa que nos parece maravilloso, a alumna María Sánchez, que ademais é unha ilustre escritora, e bueno, pois outro día estivo con nós, estivo nos contando pois os seus libros, entre os que teño que destacar Terra de Mulleres, que eu acabo de ler e que é maravilloso, pero bueno, tamén pois Terra Empeño en Florecer, que bueno, son libros de poesía, libros de ensaio, pero libros maravillosos. Unha persoa que está estudando con nós, pero aparte diso, pois ela de formación veterinaria e agora vive no Salviñao, aínda que é cordobesa, co cal, bueno, pois ten unha historia moi bonita que contar, e outro día estuvo acompañándonos e creo que merece moitísimo a pena escoitala, porque fai unha homenaxe, unha reivindicación da muller no campo, da muller no rural,
e como aprendeu pois a importancia que teñen o saber, a cultura da terra, todo aquilo que aprendemos a través da experiencia, e é fundamental, e querer o campo, coñecelo. Eu, creo que é maravilloso, e, é maravillosa ela, e así que a recomendo moitísimo. Tedela na nosa canle de YouTube presentando pois a súa obra nunha charla que titulamos Empeño en Florecer, así que moi recomendable. Ímonos cara eses cursos de extensión universitaria que agora creo que neste mes no que ven temos moitísimos, non? Sí, se nota que estamos chegando xa ao final de curso. Lugo Poética, Ana. Pois sí, Lugo Poética. Continúa ese ciclo, Sí. Bueno, hoxe imos presentar o libro da segunda edición de Lugo Poética, e, pois estamos coa terceira edición xa, así que, non paramos, é algo que non se detén. Contamos con Xosé Carlos Ulloa como presentador, que é un presentador maravilloso, unha idea de Xulio Xiz, e, pois esta semana temos a Martiño Maseda este mes e a Beatriz López Dourado. Isto vai ser o 14 de maio ás 6:30, e logo vamos a ter tamén a Eduardo Carreira e Ángela Gracián o 28 de maio, así que non vos lo perdades, porque son recitais pois moi que nos transportan a outros mundos, que nos transportan ao mundo interior, a vida interior destas persoas que sempre teñen moitísimo que contar. Ademais, pois estamos no mes das letras galegas, e sempre hai que pois reivindicar a cultura, a literatura, a poesía no noso idioma. E Begoña Camaño, unha xornalista, Alexa, que se dedican as letras galegas este ano, e tamén hai parada na UNED, hai homenaxe na UNED, non? Hai parada na UNED encamiñando pois ese Lugo Poética coa celebración desta data do 17 de maio, Día das Letras Galegas. Pois na UNED evidentemente tamén contamos con actividade para conmemorar, entre outras cousas, como ben dicías, este ano dedicado a Begoña Camaño. Temos unha actividade con todo un artista como é Chisco Feijóo. Sí. Chisco Feijóo é, coñecido sobre todo por ser coreógrafo. Un artista. Chisco é un artista, quero dicir, é de todo. Dalla todo. Dalla todo ben, entonces é artista. Efectivamente, pois temos unha actividade en concreto, pois celebraremoslo 2 días despois, o 19 de maio, ás 6 da tarde, totalmente de balde, co cal poderase seguir tamén online, evidentemente presencialmente. Unha actividade na que pois celebraremos tamén a tradición oral, nese eido do que son as reunións veciñais, e poñer en valor toda esa tradición cultural oral, toda esa tradición das verbenas, toda esa tradición da danza galega. Pois evidentemente non hai mellor maneira que facelo que con un artista como Xisco Feijóo. Pechamos ese capítulo de actividades ligadas á poesía ese Día das Letras Galegas, e abrimos o capítulo, Ana, das actividades vencelladas ao mundo da saúde, a nosa saúde, que algo tamén que dende a UNED, dentro dos ODS tamén está a saúde, sí. Por lo tanto tamén está dentro dos objetivos tamén da UNED, non a traballar. Curso de audioloxía básico, que é isto? Pois é un curso que está en principio pensado para profesionais que se dedican pois a audioloxía, para otorrinos, para médicos, pois é unha maneira, unha introdución aos principios fundamentais da audición, pero tamén a anatomía, a fisioloxía do oído, os principais tipos de perdas auditivas, os conceptos esenciais para a avaliación auditiva, e tamén para cando hai algún tipo de problema, pois para poñerlle remedio. Vamos a ter relatores maravillosos como Miguel Bayo, que é otorrino, Juan Antonio Vizcaíno e Mónica Eiras, que son expertos en audioloxía. Ademais é un curso pois que conta con créditos de libre configuración, co cal, pois está moi ben, e témonos que centrar tamén en que vamos a ter descontos, como sempre. Isto non o digo moi habitualmente, pero cando hai cursos con créditos suelen ter un pequeno custo, sí. Pero persoas con discapacidade, mulleres vítimas de violencia de xénero, determinados colectivos e colexios profesionais teñen convenio con nós, e por tanto disfrutan de descontos. O sea, cante a duda que chamen. Sí, por suposto, e o alumnado ONED, como pode ser de outro xeito. Non pode ser de outro xeito. Temos que ter unha Golden Pass. Sí, home, claro, e que faltaría máis. Audioloxía tamén visión, Alex, é dicir, oído e vista tamén. Sí, evidentemente, pois neste grupo de actividades relacionadas coa saúde, pois como cuidar a visión. Temos un curso nos que pasamos tantas horas
diante das pantallas, pois a intentar comprender como ter unha boa relación con esas pantallas, evitando pois a fatiga visual, a tensión, o impacto que ten directamente na saúde visual, non? Pois temos evidentemente este curso que se celebrará entre o próximo mes, o 1 e o 4 de xuño, de 11:30 a 1:30 da mañán. E como ben dicía Ana, pois é un curso que ten un pequeno custo porque tamén representa a posibilidade de adquirir créditos, claro. Efectivamente, medio crédito pois para poder convalidar por asignaturas na UNED. E despois hai un curso que me chama moito a atención, Ana, vou contigo porque creo que é algo moi interesante falar da menopausia. É dicir, cando chega a determinada idade, sobre todo nas mulleres, parece que hai un tabú, parece que de repente empezamos a pasar a ser raras avis, das que non se pode falar de sexo, de nada, porque xa estamos pasadas, non? De todo tipo de cousas. E non, e de feito nos últimos anos existe certa tendencia dende diferentes ámbitos da saúde. O feminismo está insistindo moito en que hai que falar da menopausia como unha fase máis da nosa vida con normalidade. As persoas non temos data de caducidade e entón, bueno, pois temos o Día da Saúde da Muller que é o 28 de maio e por iso decidimos pois falar deste tema da menopausia. Creo que dende o punto do rigor científico pódese falar de todos os temas e creo que hai normalizar pois algo como a menopausia e creo que canto mellor a coñezamos, pois mellor a vamos a pasar, ¿no? Entonces, pois como coidarnos, cales son os seus síntomas, bueno, pues tamén un pouco como coidar os nosos osos que sabemos que se debilitan moitísimo como consecuencia da menopausia e creo que é fundamental que as mulleres coñezan e entendan que isto, como vai a ser isto, que nos vai a pasar, porque vamos a cambiar. Efectivamente, que é normal, que non é normal, porque tamén pensemos que moitas veces a menopausia pois pode levar consigo esta baixada de estróxenos, pode que de algún xeito protexen o noso corazón, pode levar pois un debilitamento pois de que o noso corazón non este tan ben protegido e entonces no mellor veñen taquicardias e cousas e temos que saber que é normal e que non é normal porque ben sabedes que os infartos tamén por desgraza pois teñen sesgo de xénero e entonces pois é moi importante coñecer cales son os síntomas ante os cais temos que alarmarnos e acudir a un hospital. Así que, bueno, pues terémoslo os días 18 e 19 de maio de 5 a 7, unha actividade tamén de balde porque creo que é fundamental pois dar a coñecer pois esta fase das nosas vidas que imos a pasar todas e entonces, pois bueno, pois canto máis familiarizadas estemos, pois moitísimo mellor para todas, así que é importante pois eso, que nos reivindiquemos o Día da Saúde da Muller. Dicía Jéssica, faládeme vos desas actividades de ODS en acción porque o día 22 de maio vaise conmemorar o Día Internacional da Diversidade Biolóxica e dende o UNED de Lugo vades levar a cabo un obradoiro, un taller de xardíns eternos. Isto sí que me interesa a min, porque a mí se morren todas as plantas. Bueno, non eres a única. Contádeme. Pois estes pequenos ecosistemas ao final cultívanse dentro dun frasco eterno, o que fai que efectivamente, como decíades, seña tan sencillo de coidar. Falo unha vez e logo xa non hai que darlle moitos máis cuidados. Eso é para min. Corta este día, xa te digo eu, porque son un desastre. Ademais, este taller está dirixido por Ana María Cabanes Fontao, que é unha artista aquí galega e que está moi vinculada ao cuidado do medio ambiente. De feito, as súas obras artísticas fixo mogollóns de exposicións e todo pois fai recollida de plásticos nas praias e utiliza iso para facer as súas obras artísticas. Está moi concienciada, sí. Ademais temos que ter moi claro isto de actúa en local, non para que repercute en global, non? Que de feito é o lema deste ano. Exactamente. Entonces nada, este curso terá lugar de maneira presencial na UNED de Lugo o día 21 de maio ás 5 da tarde. Terá un custo de 20 euros porque é para o tema do material cubrir costes, nada máis. E despois a xente poderá levar o seu microecosistema para a casa e ali xa cuidalo. Sí, recordar que só son 10 plazas porque evidentemente xestionar a realización destes obradoiros non é fácil, entonces 10 plazas presenciais, como ben dixo Jéssica, o 21 de maio. En 10 segundos que comezou de novo esta temporada do podcast LCD, Lugo Cultural Digital.
Onte con que protagonista? Pois mira, onte foi o primeiro día e tuvemos a Juan José Fernández Arrojo. Bueno, estamos nun momento a nivel global con un montón de incertidume. Sí. Temos pois certos conflictos internacionais que nos preocupan a todos e a todas e, bueno, creo que esta persoa, Juan José, que ademais o subdelegado de defensa de aquí en Lugo, foi unha persoa que estuvo en Irak, en Afganistán, que ten moitísimo que contarnos, que, bueno, nos contou moitísimas cousas e creo que merece a pena escoitalo, así que convido a todo o mundo a chegarse ao YouTube a canle de YouTube de LCD e ali pois poderán escoitar a Juan José e, bueno, a nosa seguinte convidada. Pois Jessica Cancela, Iciar Anjo, Alex Rodríguez, Carmen Gallego, Ana Traseira, moitísimas gracias. Que ven, da loguiño, chao. Chao.